Datos, Andrés. Busco datos que me permitan levar a cabo a defensa dos traballadores despedidos. Non merecen o que lle fixeron. Pois esquece. O informe forma parte do segredo profesional. O segredo profesional serve ás veces para ocultar, quizáis, a nosa implicación. O boleto de Maracas ten 5 acertos en complementario, 8,5 millóns. Es que te lo ti, Manjui. Tere o que? O último que viu Maracas fuches ti, non? É que? Eu non tiño nada, que? Non te quererás quedar cos cartos, Sabes que che volverán pedir o informe se Menéndez decide ir a xuza. Que pensas facer? Déxame en paz, Mónica, o que fagas será cousa miña. Aquí veñen todos os partidos un a un, incluído aquel gol que lle marcou a primeira selección galega da historia ao Real Madrid. O que marcas ti? Peña Couto, marcar yo a Madrid. Estás buscando o boleto do Maracas, non debía che dar vergonza. Máis vergonza te debería dar a ti. Andar remexendo nas cousas dun morto por encargo de teu pai. Amigo, Está moito máis guapo que na sabía que non me fallarías. Ti acordaste, verdade, Arsenio? Aquel gol marcara o eu. Como non me vou acordar, meu home? Gracias a ese gol ganamos yo a Madrid. Un boleto de lotería! O boleto está no meu bar, o boleto é meu. Non dixo Suís que era de que non topase? Dijo eu que deberíamos proceder a un reparto equitativo, porque... O boleto é do Maracas, e cos cartos do premio vamos cumprir a súa vontade. Vai por ti, Maracas! Un grande invento, sí, señor. É obra de Alexandre Finisterre, un fisterrán. O futbolín é a aportación máis importante da Costa da Morte á cultura universal. Sen dúbida é a máis difundida, aínda que eu non diría que a máis importante, Aquí está a miña parella, somos o Dream Team, os 5 veces campeóns mundiais. Sí, señor, é disposto a revalidar o título, ou non? Pode romper. Campeóns mundiais. Logo hai campeonatos mundiais de futbolín. Campeonato mundial. Ti sabes de algún outro campeonato de futbolín que leve o nome de campeonato mundial? Ah? Non, pero non sei, digo eu que para ser mundial habría que contar cos mellores do mundo ou algo así, non? Ah, é onde están os 20 mellores xogadores do mundo? Aquí, en Porto Sás. Non sabía eu que foses tan bo no do futbolín. Eu prácticamente son un crack, eso que xa non son o que era, tiñas que ver máis uns anos. A mellor defensa na historia do futbolín era como poñer un tabique na portería. Ai, sí. Aló. E cando foi iso? Cando cambiaron os xogadores por monecos de ferro? Eso foi bo, Petróleo? Que pasa? Como vai eso? Oh, ninguén manda ninguén teso, Pauliña, pero apuntouse medio Portosal, mira por aí. Nunca se escribira tanta xente, nunca. Ai, pois, ainda se poden apuntar máis parellas? Claro, sí, todos aquí queiran, é Sí? loco. Sí. Ai, pois a mí apúntame, veña. Que? Que pasa? Mira, Paula, o que pasa é que non te podes apuntar porque... Porque non tes parella. Eso, mismo, non tes parella. Malo será que non atope ningún ata mañán. Pero, filla, non te podes apuntar aínda que teñas parella. Por que? Muller, é evidente, ti non és un home. E o futbolín, cando se xoga en competicións oficiais, é como o fútbol en pequeno, un deporte viril. Que? Estades de broma, verdade? Home, viril, non? Que pasada, que pulmóns ten o condenado, Non fai soprando, fai no fregando as as. Chámanse élitros. Se estudiases po examen de ciencias, saberíalo.
Ti sabes saber algunha competición de grilos cantantes? Podémonos forrar se levamos a Pepiña, Deixa de pensar en parvadas e colle o libro. Se non aprobas, vais ter que repetir o curso. Está ben. Isto é un aburrimento. É para que me vale aprender todas estas cousas. Para aprobar e xa pasar de curso. Eu que quero embarcar. Non sei por que teño que saber que os volcáns de erupcións violentas chámanse estrombolianos. Pois non está de máis sabelo. Sí, porque se un día subo un volcán e de repente estoupa, pensarei, vou morrer abrasado, pero o peor de todo é que non sei como se chama este volcán. Veña, home, se te tens que esforzar un pouco. O exame é mañán. Está ben. Pero, Manjui, se ti xogas comigo futbolín case todos os días. Pero eso son caralladas, Paula. Agora estamos falando do Campeonato Mundial de Futbolín. É que... marcho, que teño que marchar. Ata logo! A ver, onde pon que as mulleres non poden participar no campeonato de futbolín? Muller, é de lógica. No regulamento non se especifica, pero dase por entendido. Pois se non se especifica. Non empeces coas túas historias. Un momento. Paula ten razón. Nada di que non poida haber parellas femininas ou mistas. Mistas? Que aberración. Non o esperaba de ti, Florencio. Ti que sempre falas de preservar as tradicións. Paula pode xogar ao futbolín sen que sufra ningunha tradición. Non confundamos as cousas, Couto. Primeiro foron os Kennedy, máis tarde os Jacksons. Desde mañán, o mundo enteiro falará dos Couto, invencible no futbolín. Porque o campeonato é para casa de todas, papá? Os Couto nunca tivestes tantas oportunidades, Agora participades tres na familia, Non hai nada en contra de que as mulleres fajan o seu campeonato feminino, como aquel partido de lleies contra folclóricas, un circo. Pero, home, onde se viu mulleres xogando contra homes nunca? Papá, isto non é un campo de fútbol. É un futbolín. É como un fútbol de mesa. Esa foi a definición que lle deu o seu inventor, Alexandre Finisterre. Fútbol de mesa. A idea vén do tenis de mesa. Durante a Guerra Civil, Alexandre estivo no hospital e pensou en crear algo para que os nenos convalecentes xogasen ao fútbol. Daí, resultado, o futbolín. Hola. Hola. Que tal, Celia? Que? Como vai o noso campeonato? Noso? Sí. O meu campeonato. Deleites. Eu son o patrocinador da 15ª edición do Campeonato Mundial de Futbolín. E logo, por que non es máis preciso lle chamas Campeonato Mundial Masculino de Futbolín? Como que masculino? Home, o regulamento da competición adáptase ao regulamento do fútbol de verdade, do profesional. E aí non di nada de que as mulleres poidan participar nos campeonatos masculinos. Non é exactamente así, papá? O regulamento cambiou a cousa dun ano, E desde agora está admitido que mulleres e homes xoguen no mesmo terreno. É certo. Lembro que o lin nos xornais. Está ben. Se queres facelo ridículo, alá ti. Polo menos espero que non lles entres a tolemia a todas as mulleres de Portosás. Non esteas tan seguro, Monchiño. Se cadra, eu tamén me apunto. Que, Pauliña? Imos de parella? Perdoa, Celia, pero é que se vou contigo, meu pai vai pensar que é unha vinganza contra él. E non é eso. Que pena. Outra vez será, non te preocupes. Enhoraboa, Paula. Ánimo, Sí, gracias, don Florencio. Se poñería así, papá. É o seu natural. Fajas caso. Sí, unha vez de estar orgulloso de ti, pero unha vez que demostras que os teus coñecementos de lei serven para algo. Imos vos gañar polo civil ou polo criminal, uches. Tres Couto, mi madriña. Eu así non me podo concentrar. O Pepiño para de cantar ou eu marcho. Non sería mellor saibalo? Se cadra é máis feliz vivindo en liberdade que metido na jaiola. Pero que dis, Aquí ten comida e trátalo con cariño. Ti non serás unha desas que cando se fartan dos animais os deixan tirás por aí, non? Como eses que deixan os cans abandonados. Deixa de pensar en parvadas. O grilo é un animal salvaxe e sabe vivir na natureza. Sí, pero o Pepiño xa está feito a boa vida. Non ves que está completamente amestrado? Hola, Fito. Hola. Iria, tráioche ese de Andrés que me pediches. Que? Como van os estudios? Mal. O grilo non para de cantar e non hai que non estudie. É voso? Si, é meu. Chámase Pepiño, como o de Pinocho.
regalou mo Fito. Son o mellor caçador de grilos de todo Porto Sás. Neso sí que son unha máquina. E non cos estudios só. Como berra. Non berra. Fai ruido fregando os élitros. Sabes o que é un experto no tema este dos grilos? Ala, deixemos estudiar. Dani, espera. Podes facer un favor? Sí, dime. É que Pepiño moléstanos moito. Se o pudeses levar... Queredes que o suba a casa Andrés? Non hai problema. Non, arriba non. Escuítamole igual. Telo que levar contigo para fora, Non sei. É que quedei con Manjui. Vaime levar a dar unha volta na moto. Porfa. Está ben, imos facer unha cousa. Uno levar ao xulgado a ver se Andrés quere quedar con él. Non está na casa? Non. Esta tarde quería adiantar non sei que expediente, se fui traballar. Pero... non sei eu se lle fará moita gracia ter que aturar o bicho este berrando mentres traballa. Dille da miña parte que os grilos canten en código Morse e que levan telegramas dos gnomos. Seguro que se impresiona. Ata logo. Estudiade moito. E esa atrapallada dos gnomos de onde sacacho? Dixo miña nai. Ti sí que tens memoria para acordarte de todo, e non como a mí. Pero non dixas eso. E logo non te acordaches dos elitros do grilo. E só oíches unha vez. Sí. E tamén do volcán trombosiano, Son un fenómeno. Es tromboliano, Fito. Bueno, parecese. Ti és listo, Fito. Se cadra demais para perder o tempo chapando. Hai outros métodos, Non sei que tramas, pero non che me gusta nada, Hola, Pitus. Que fas? Boas tardes, Dani. Estou buscando nas páxinas brancas o número de teléfono dunha empresa de Cormelle que se dedica a exterminar insectos. Oiches eso? Sí, é un grilo. Odio os bichos eses. Non hai quen traballe con este barullo. Ten que estar por aquí. Axúdame a buscalo. Non, é que teño algo de presa. Está Andrés? Sí, no despacho. Vou falar con ele, ata logo. Canta. Canta para que eu saiba onde estás agachado. Home, Dani, que tal? Que traes aí? É un grilo. Chámase Pepiño. Pepiño grilo, como de Pinocho. Un grilo. Canta, que unha pasada. Escoita, Dani, non mo tomes a mal, Pero non és un pouco maior para andar con estas cousas? Non sei, eu os teus anos tiña outras afeccións. Xogar ao fútbol, escoitar música... Non é meu, é de Iria. Ah, Pediume que lle cuidase mentres está de exames, pero non podo quedar con el. Majui prometiume que me ia levar dar unha volta na moto. Pensei que xa ti non te importa. non, nada disso. Eu non sei como cuidar deses bichos. Se lle tes que dar unha folla de leituga para comer. Que non... Ademais, non sei que gracia lle vedes a ter un grilo engaiolado. Fai moita compañía. E cantan en código Morse os telegramas dos gnomos. Iso me iria. Vale. Non quero deixar ningún gnomo sen telegrama de Nadal. Quedo co grilo, pero só por hoxe, Venga. Gracias, Andrés. Hai unha cousa. Que? Non cantará moi alto. Que va, canta moi ben, pero baixiño. Espera, Que? estás seguro? Mira que a Pitusa non sei eu se lle vai gustar ter un bicho metendo barullo no xulgado. Tranquilo, a Pitus aseguro que lle encanta. Ei, Que? paso ben con Manwi. Te pongo o casco, Está ben, adeus. Adeus. Li. O bicho está no seu despacho. Sí, aquí é un grilo. E non lle parece que xa é moi grandiño para andar xogando con grilos? Ei, non é meu, Trouxemo Dani. Pero tampouco é dele, é de Iria. Chámase Pepiño Grilo, como a de Pinocho. Xa, a vosa conciencia. Vai lle vir moi ben. Pitus aínda non se me deu por falar con insectos. Por certo, non saberá como facer para que cale. Algo menos drástico.
tratas a mal, a min tamén me trata así. Oíno, estaba falando co bicho. Eso non está ben. É a única solución. Pero se te colle don Florencio vai te suspender. E se non aprobo tamén? Pero non é o mesmo. O que máis lle molesta a don Florencio é que o intenten enganar. Pero se non me pilla, non vais saber que o enganei, entendes? Mira que estei mudo, Pero se tardas máis en facer a chuleta que en aprender a lesión. Pero mira que obra de arte, ó. Aquí teño todo sobre os animais. En este outro lado das plantas. En este outro dos ríos e todo iso. Non me parece ben o que faz. Vai-te pillar. Diso nada, ó. Don Florencio non me pilla aínda que saque a enciclopedia de Larousse no medio do exame. Ben sei o que fago, ó. Hola. Hola. Hola, María. Sai vos fume da cabeza, Que tal levando do exame? Ben. As xencias non son problema. Desta vez teñas metidas no peto. Pois a ver se lle das unha alegría a túa nai, que hoxe veu ao súper, estaba moi preocupada polas túas notas. Si, xa verás que alegría lle vai dar con o pillín. Cálate. Acordádevos despois de meter eso na bolsa amarela? Si, mamá. E logo tendes unha bolsa de lixo para cada cousa. Claro. Mire, este é un recipiente que ten, así. Aquí van os restos da comida. E no outro lado van os envases, as latas, os plásticos, os bricks, como ese. Despois o papel, o cartón e máis o vidro, levámoslo todo aos contedores que hai na praza. Na nosa casa só temos un e metemos todo o lixo para ele. Ai, eso por pouco tempo. A min díxome túa nai que ia empezar co plan de recollida selectiva. E iso que é? Eso consiste na recollida do lixo, segundo se xa papel ou plástico, restos de comida, por exemplo, tamén. E despois levase todo por separado a un complexo medioambiental que se chama. E ali que se fai? Pois ali recuperan o lixo. Por exemplo, do papel vello fan papel novo. E aproveitase todo o lixo? Si. E o que non se pode reciclar, aproveitase para producir electricidade, por exemplo. En Suíza faise desde hai moito, o que se fai aquí agora en Galicia. Polo menos así librámonos do vertedoiro da vila. Pero non te preocupes, xa vos lo explicará don Florencio nunha clase. Ala, máis que estudiar. Ti xa tes abonduco de mañá. Si, fai burla, fai burla. E xa verás mañá cando saco un 10 sen ter que matarme a estudiar. Ala, marcho. Adeus, María. Adeus, Fito. Eu non estudio máis. Ai, Pepiño está moi calado, non? Non está. Dani levou a Andrés. E iso? É que non nos deixaba estudiar. Ai, pois agradezo non ter que escoitalo hoxe. É un pouco pesadiño, Espero que Andrés o cuide ben. Si, non te preocupes. Que Andrés é moi responsable. É seguro que lle fai clase ter un grilo. Non creo que tivera ningún de pequeno. Berta, tesme que axudar. Que che pasa? Conseguín que os homes deixen participar as mulleres no campeonato de futbolín. O plan avanza. Primeiro foi o dereito ao voto. Logo entramos nas universidades e agora xa lle podemos dar unha boliña cun boneco de ferro. Pareseche unha parvada, non? Pois mira, sí. Porque non lles deixa xogar eles ao futbolín. Que máis che ten, A mí gústame, eu quero participar no campeonato. Está ben, muller. Mas é que xa estou farta de tanto futbolín. Non se escoita falar de outra cousa estes días. A ver, en que queres que che axude? Viñache pedir que formases parella comigo. Sinto, pero non. Ademais, mañá teño o día libre e quería marchar a vir. Ai, por que non te deixas de tanto campeonato machista e vais comigo? Podíamos ir ao cine e logo saíamos de marcha. Dúas mulleres na flor da vida. Mal será que non atopemos a ninguén que non nos fale máis que de futbolín. Non podo, Berta. Agora teño que participar. É cuestión de principios. O que pasa é que non sei con quen. Por que non lle pides a María? Seguro que ela acepta. Pero ti veches xogar a María. É un desastre no futbolín. Niso tes razón. Co listiña que é para outras cousas. Pero tes a Carmiña e a Puri. Son malísimas. Ti é a única que ten algo de experiencia, Berta. Non, eu paso.
Pero se dixeches un día que eras moi boa cando xogabas no bar da Facultade de Medicina. Iso hai moito, Paula. Xa verás como atopas algunha rapaza que xogue ben. Non hai. E para que nos machaquen a primeira e facelo ridículo, eso sería darlle a razón a meu pai. Podes pedir a Celia. Ai, non, a Celia non. Non quero empeorar as cousas. Ademais, ti viches xogar algunha vez a Celia ao futbolín? Non, pero esa con tal de darlle na cabeza a teu pai é capaz de comprar un futbolín e adestrarse todas as noites. Iso sí. Xa estou vendo, bueno. Hola, Dani. Que? Preparado para o campeonato? Vale. Que tal se portou o Pepiño? Ben, moi ben. Ademais, xa sei como facer para que cae. Non entendo, a Pituso funciona, ¿no? Que pola noite é cando máis cantan. Que? Trouxeches algo para xa? Sí, trouxen de todo. Froita, tomates, leituga e o fairo. Non o perdas de vista, porque hoxe toca che fregar a ti, O fregaron. Pisa! Mola! Bona a preparar. Xa, pero mira que leituga. Impresionante, Algún día terás que comer ensalada, non? A leituga para o grilo. A mí costame máis a pisa. Sí, a leituga pro grilo, pero... que tamén terás que comer algo de verdura, non? Aí... Ti sí que te sabes alimentar, Pepiño? Mira como... Que dis? Nada. Que? Que tal o pasaches con Marwe? Un flipe. Levou mata puntasás e subimos por unha correduira estreitiña de todo ato alto. Ajá. Non faríades algunha falcaturada por aí, non? Non, de verdade. Ademais levei o casco. Xa parou de cantar. Estará comendo. Dani, ti sabes se os grilos dormen por a noite? Non sei, non teño nin idea, pero supoño que sí, non? Pero non dormen boca arriba, verdade? Boca arriba? Sí, e coas patas tesas. Andrés está morto. Xa, pero como podo pasar? Hai un momento estaba cantando con toda a enerxía do mundo. Insecticida? Botaches insecticida? Pero, Andrés, non sabes que os grilos tamén son insectos? Xa, pero foi un accidente. Sí, un accidente que costou unha vida. Pobre Pepiño. Tampouco te pases, só era un grilo. Sí, a ver como lle dixo agora a Iria. Mira, foi culpa miña, así que xa falarei eu con ela, vale? Deixo da miña man. Que marrón. Tranquilos. Como ides ver, non é difícil. Vas a cala chuleta. Aquí está, é seguro. Ten cuidado. Tranquila. Está todo controlado. E non vos teño que recordar o que lle pode pasar ao que cache copiado. Porque non me gusta que me enganen. Prefiro que suspendade o exame por non estudiardes a que o aprobedes copiando. É boa, Veña, dadelle a volta aos papéis e empezade. Tedes desde agora ata que soe o timbre. Ostras! Que pasa? Trouxe unha casadora que non era. Tesme que axudar, Non podo. Fito, silencio. Non sabes ninguna? Só do volcán trombusiano. Por favor, pasa unha resposta. Fito. Atenda as preguntas. Dame ese papel, Fito. Que papel? Non empeore las cousas. Non sabes canto me doe que me fagas isto.
Quen cho deu? Ninguén. Trouxe uno da casa. Pois acertaches ata a numeración das preguntas. Veña, dime quen foi. Non son un chivato. Recolle as túas cousas e espérame fora. Ti e máis eu temos que falar, pero que moi seriamente. Non me importa quen lle pasou as preguntas. Seguro que o fixo con boa intención. Pero crédeme, non lle facedes favor ningún. Veña, seguide. Ainda vos quedan uns minutos. Iria, Que te dixo? estaba cabreadísimo. Nunca o vira así. Díxome que non esperaba isto de min e que nos educara para ser persoas honradas e integrais. Íntegras, dice íntegras. Ves como son un burro? Non és un burro, pero si un preguiceiro a un tramposo. Se me fixeras caso... Pero non te o fixen. Dixoche se te ia suspender pro verán. Non, estaba tan cabreado que non me dixo que pensaba facer. Seguramente vai ir falar cos meus pais para expulsarme. Non creo que te bote da escola. Sí, pero peor é se lle vai co conto a miña nai. Vai me matar, ó. Se cadra contello, pero o importante é que non te bote da escola. Se me botase, facíame un favor. Así podería embarcar e ver mundo. Ese é o meu soño de sempre. Pero se ainda é un neno. Sí, pero algún día é ser un home. E canto antes empece, mellor. Non hai nada como estar no mar. Todo o día pescando, sen ter que ir á escola. E poder andar descalzo. Sí, ó, sí, como o rapaz ese do conto que nos mandou ler don Florencio. Ah, Tom Sawyer. Ese. Todo o día tirado na barca, navegando polo río Mississippi. Mississippi. Ves como o meu non son os estudios? Ben, que che vou dar galletas integrais. Pousa aquí, que esta xa eu. Adeu, María. Adeus, Xulia, gracias. Hola. Hola, Veña a facer unhas compras. que tal co grilo de Iria? Ben. Son pequeniños, pero cando cantan na casa resoan que parece que deixan a un sordo, non? Sí. E ten moita gracia, ademais, porque Pepiño, o grilo, Sí. bastas mendrellar, Nada, que agora resulta que xa non canta. É que lle fixeches para que non cante? Mateino. Como que o mataches? Pero foi un accidente, xurocho. É que estes días hai moito mosquito, non? Entón comprei un insecticida. Moi bo, por certo, comprei aquí. E nada, que acaba con todo. Cos mosquitos, cos grilos, con todo. Ai, que disgusto. Muller, era un bicho, tampouco é para tanto, non? Sí, pero Iria estaba moi encariñada con el. Pero se era un grilo. Como se pode encariñar alguén con algo que aparece nas instruccións dun insecticida? Os nenos encariñanse moito cos seus animais. Acaso na Coruña os nenos non teñen animais ou que? Sí, claro que sí. Eu tiña un peixe, chamábase Pirre. Pero un peixe non é un grilo. Pois a ver que ten de diferente un grilo dun peixe ou un peixe dun grilo para un neno. Pois mira, para empezar, os peixes non aparecen debuxados nos envases de insecticida, aí ao lado dunha cabeira. Non sei, Pirre facíame compañía. Pepiña a min tamén facía compañía. Miña avó sempre dicía que os grilos cantan en código morse, como os telegrafistas dos barcos, e que levan os telegramas dos trasnos, que eran os nomes de antes. Mira ti de onde ven o conto. Que? Nada, tes razón, Ainda recordo cando morreu Pirri. Comeu no gato da veciña. Levei un disgusto. Ella tamén vai levar un bo. Ou non. Porque os grilos parecense todos, non? Entón, poñemos outro na gaiola e ela que sabe se Pepiño non é. Ai, pero Pepiño non era un grilo calquera. Xa, muller, pero podemos probar. Se o descobre, contámoslle, pero polo menos terá outro grilo, non? O único que sei é que se foses un poquinho máis cuidadoso, non teríamos que mentirlle a Iria. Mentirlle. Tampouco é unha mentira, exactamente. Simplemente temos que repoñer algo que perdemos en que o seu dono se dá de conta. Xa está. Tigres? Claro. A ver, onde pode comprar un grilo?
E nin jures. Onde viches ti alguén que venda grilos? Pois é certo. Os grilos cásanse. Como que os hai que cazar? Os grilos non se cazan. Os grilos son deses bichos que pisas cando vas andando por aí, non? Ves como sabías onde atopalos? E pénsalo coller ti só. Pois ya non haberá que montar un safari para coller un grilo. Ti nunca colleches grilos, non? Non. Pero supoño que non terá moita ciencia. É igual. Viñes comprar algo, non? Ti pensas que non son capaz de coller un grilo? Xa verás. Non, xa verás. Que non, Evaristo, que non. O futbolín en Portugal chamanlle matraquiño. E na Argentina mete gol toda a vida. E na China? E na China o que sei? Fubochín. Que va, na China chamalle nin toco pelota, currar. E lo ti, o velliña, como non te apuntas? Eso. É o que quita apuntándome. O trofeo, mira por aí. Taña o trofeo. É o trofeo, se non vale nin pa ferralla. Va por o sombreiro. Pero nós este ano íbamos machacar. Ela. Levamos 5 anos xa sin coñecer a derrota, currás. Acorda na malleira que lle metemos o ano pasado os custos. Márcame aí. Non vou acordar, ó. Mi Se madriña. acaba dunha vez este campeonato estúpido e falades de outra cousa que non sexa o futbolín. Dijo eu. Bertiña, lo eu non che contei como salvei unha vez a vida gracias a miña habilidade co futbolín. Ti pensas que eu vou quedar aquí a escoitar esa perva? Che, Bertiña, que? Pero non lle contaste a ela, ni non lo contaste a nós. Home, Marco, e que sen verte adiante a cousa xa non ten o mesmo chiste. Non te fajas de rojar, veña. Veña, a verá, conta, a verá. Está ben, pois fui en Borneo. Estaba eu asesorando un grupo de antropólogos. Xa topaches parella? Nada, parece ser que son a única rapaza de Porto Sasa que lle gusta xogar o futbolín. E por que non buscas un home? Busca unha parella masculina. Ah, xa intentei. Pero é que ninguén quere xogar conmigo. Ata lle preguntei a Currás e queríame cobrar. Sería raro. Pois non o entendo. Teño-te visto xogar e daslle 100.000 voltas a case todos. Pois xa ves, Berta. Pensan que porque son unha muller non podo xogar tan ben como a eles. Porque a tribu esta eran practicantes do canibalismo, Pero o canibalismo por fame ou por vicio? Por tradición. Porque tiñan a tradición esa, Evaristo, de ser caníbales. Entón estábamos ali, todos atados, os paus. Os antropólogos a gritar tiña que facer algo, Marco. Sabes como son? Tiña que facer algo, non? Sí. Entón, puxime a mirar como un poseso, non? Sabedes o que tiña? A ver, que é? Un futbolín. Dame, vai de aí, dame. Un futbolín, elo. E ainda por riba, carísimo. Xa será un menos futbolín tamén. carísimo. Será Xa primeiramente. Resulta que yo deixara ali un misioneiro. E os tipos, os da tribu, debesían polo xogo. Aquelo se que era bicho. Entón, eu mímicamente nunca a facilidade que teño eu para a mímica, fixenlle entender o xefe que botábamos unha partida. O que perdía, papaba. E o que gañaba quedaba de patrón da tribu. Esas eran as súas regras. O xefe que tiñan... E ti que? Pensas seguir adiante? Sí. E xa tes parella? Non, ainda non. Mellor así. Dame só unha boa razón pola que as mulleres non poidamos xogar neste campeonato. E por que non facedes vos o voso campeonato e nos deixades en paz con nós? Machista. Eu na defensa era como pôr un tabique na portería, non? Tipo, o xefe da tribu xogaba ben, pero eu empregueime moi a fondo que tiña moito que perder. E ao final xa vedes, gañei eu. Nomearonme patrón da tribu, mandei que soltasen os antropólogos e marchei pa aquí. E que fixeron co que perdeu? O riso. Paparo, non vimos? Hello. Que salvaxes. Está baixando a marea, eu tamén vou ver se papo algo, Veña. E tú que tes? Nada, o que eu pensaba. Don Florencio foi falar con a miña nai. E que pasou? Que miña nai colleu un cabreo criminal e dixo que estaba farta de min e que era un desastre e que non lle daba máis que desgustos. Castigoute? Sí, pero o peor vai ser cando volva o meu pai do mar. Vai matar, ó. Non exaxeres, ó. Home, matar non, pero vai se poñer feito unha fera. Pero non vai pillar na casa, E logo? Marcho. Vou coller un barco e largo daqui. E non hai volver ata que a cousa se calme un pouco. Dentro de 4 ou 5 anos, máis ou menos. Non digas parvadas, ó. Ademais, para aquela xa terei o meu propio barco e non me van a obrigar a ir á escola. Vale empeorar todo. Volve para casa, xa verás como teu pai só che berra un pouco.
Non. Marcho, só me viña a despedir de ti, Pero Fito... Adeus, Iria, ata dentro de 4 ou 5 anos. Fito, espérame. Hola, Pitusa. Boas. Que hai, alcaldesa? Se ven falar co xuiz vai ter que esperar. Neste momento está reunido con don Florencio. Non quero falar con el. Veño falar contigo. Comigo? Sí. Que tal se che dá a ti o do futbolín? Na miña vida xoguei a eso. Igual, eu tampouco. Non creo eu que teña moita ciencia, non? Veñoche facer unha proposta. Pois, verás, esta tarde fun falar coa nai de Fito. É a miña obriga. Pero penso que me tinha a pata. Por que? Eu só quería que entendese por que teño que suspender o seu fillo. Non o tomou ben. Que va? Para min que lle vai rifar moito ao rapaz. Pobre Fito. Estou pensando en repetirlle o exame, aínda que non o merece. Home, Florencio, eu de neno tamén copiei en algún Pois exame. mal feito. Esfórzome para que os meus alumnos vayan pola vida sen facer trampas nin contar mentiras. Iso preocúpame máis co feito de que non aprendan ben a lección de ciencias. Non, o que te preocupa é que te enganen a ti. Pois mira, sí, teño que admitilo. Teño fama de tolerante. Ata de brando, se queres. Pero hai unha cousa que non aturo. É o engano. Todos facemos algunha trampa de cando en vez, non? Pois claro que sí. Pero cando te descobren é peor. Sempre é mellor ir pola vida dando a cara, Andrés. Sí, pero unha mentira piadosa... Non sei, facer algunha trampa para forrarlle un disgusto a alguén? A que te refires? A forrarlles un disgusto aos pais de Fito? Non exactamente. A ver, ti imagina que eu, por exemplo, rompo algo, un floreiro. Entón, compro outro exactamente igual e deixo onde estaba o outro. E non digo nada. Mellor para todos, non? Pero que terá que ver un floreiro roto con que eu cachara a Fito copiando nun exame? Tes razón, non ten nada que ver. O que pasa é que non sei como dicirlle a Iria que... Iria? Sospeito que foi ela que lle pasou as preguntas a Fito. Pero non teño probas de o rapando mo quere dicir. Ser é un xesto nobre pola súa parte. Florencio, ti non terás algo para coller insectos, non? Insectos? Que clase de insectos? Insectos, de calquera clase. Home, pois... teño un trueiro. Se cadra, váleche para pillar bolboretas ou... Pode valer, creo. Volvendo ao de Fito. Sí. Resulta que Un estou equipo na de súa casa. futbolín? E de onde ven esa repentina afección por ese entretemento tabernario? É unha obriga da alcaldesa apoiar todas as iniciativas que axuden á integración da muller nas actividades da vila. E non será só unha excusa para amolar o señor Couto? Esa é outra obriga da alcaldesa. Veña, muller, anímate. Non sei, e se facémolo ridículo? É só un xogo. Podemos ser o equipo institucional, que che parece? Equipo institucional. Non soa mal. Anatámonos logo. Adiante, está aberto. Que tal? Ben. Agora mesmo ia sair para coller o grilo. Que é iso? Deixoume Florencio. É para cazar polvoretas, pero supoño que valerá igual para os grilos. E don Florencio sabe que pensas casar grilos con iso? Non, pedinlle algo para cazar insectos e isto era o único que tiña. Pero non lle dixen nada do grilo, Canto menos xente o saiba, mellor. Que vas? Onde vivías non iades aos grilos, non? Non, Nótase ben. porque non vale. Home, os grilos cóllense cunha paliña. Hai que metela no burato e facer que saian. No burato. Sí, están agachados na terra, nun burato na terra. Ah, pero non voan. Mellor será que vaya contigo. Pero ti sabes coller grilos. Home, saber sabía. O que pasa é que hai moito tempo que non vou a eles. Claro, ti tiveches que ter unha infancia moi divertida, non? Sí, a min parecíame divertida. O que pasa é que agora xa non me fai tanta gracia.
Pero agora xa me dan, non sei, que dan un pouco de noso. Pois a min deume máis noxo meter a miñoca non foi aquela vez que fun pescar con mangue. Sí, porque os bichos destes que se arrastran xa... Non sei, non me gustan. Non contarías eso no petróleo. Que va, muller. Como vou contar nun bar de mariñeiros que me dan noxo as miñocas. Menos mal, porque un día un madrileño contou que lle daba noso tocar o polvo e pasaron todo o verán burlándose dele. Onde vas con eso? Deixa eso que non che fai facer falla ningún. Ei, Iria nunca se encariñaría con a miñoca, non? Anda, vamos! Pauliña, que? Se non tes parella, mijiña, eu teñote que borrar. Veña, Berta, por favor, por favor. Paula, non. Marco. Ui, que pasa? Bertiña, hai medo a facer o ridículo, non sei. Ves? Recoñece humildemente que niso nunca te vou gañar. Pois nada, Pauliña, parece ser que o campeonato vai seguir sendo un campeonato masculino, acabouse. Eso nada. Apunta aí o equipo institucional. Serás bruxa. Ti falo só pra... Pra que rabés, Monchiño? Eu non, señor Couto. Eu fago como un acto testemunhal que axuda á integración das mulleres en todas as actividades da vila. Ves, Bertiña? Parece que polo menos temos unha parella que pensa que o pode facer tamén como os homens. E cuidadiño, que eu non queira participar nesta demostración de puerilidade masculina non significa que non o poida facer moito mellor que a calquera dos que están aquí. Que apostas? Que apostas? Se ti gañas, son capaz de pôr unha minisaia e bailar en riba dunha misa. E se perdo... Se perdes... Algo forte. Se perdes, frégalo chan do petróleo durante 15 días. Acepto. Gracias, Bertiña. Van saber estes o que é xogar ao futbolín. Eu de testemunha, que ninguén se bota atrás, Ai, Chesalón, ti xa xogabas ao futbolín, non? Sí. Claro, claro. E tiñas tempo, non? Entre as clases de ballet e as de equitación xogabas ao futbolín, ti. Aquí te de la mellor dianteira do bar da Facultade de Medicina. A isto me refería eu cando non quería que as mulleres participasen no campeonato. Machista. Había que picarlo un pouco en punto. Todo controlado. Ningún grilo. Non hemos collido ningún. Como que non? Sí que collemos. Aquel gordo tan grande que parecía un tanque. Aquel non valía. Como que non valía? Un carniceiro. Un carniceiro. Sí. Son grilos que non cantan. Eu pensei que cantaban todos. Non, as femias, por exemplo, non cantan. Fascinante universo dos grilos. Eu falaba iso que te pode ir. Ya vou ir outra vez. Ai, sí. Eu pensei que aos suíces yo gustaba xogar ao golf ou ao tenis, pero a ti non. A ti gustache casar grilos. Vaya hobby. Pois sí, teño que aprender. Se un día teño fillos, quero lles ensinar a coller grilos. E vos xa podes ir practicando. Porque me parece a min que és un negado. Eu? Negado eu? Deixo, María, vai. Que teño que ir ao petróleo. Sí? Prometen ya a Dani que xogaba con el no campeonato de fútbol. Non sei. Espera. Podes mirar un momentiño a ver se está Iria no seu cuarto. Sí, pero non te preocupes, muller. Bo, sabrás como non é nada. Non está, Non, mira, é que non está. Seguro que está en asuntos. Vai, pero cálmate. Que xa verás como aparece nun momento menos esperado. Sí, vou ir eu ata o petróleo. Sí, quedamos ali. Vale, chao. Que pasa? Era nai de Fito, que dis que o rapaz non está no seu cuarto e que deixou unha nota dicindo que marchaba da casa. E seguro que iría estar con el. Cousas de nenos. Estarán agachados por aí en calquera sitio. Se cadrata está no petróleo, vendo o campeonato. A estas horas. Iria nunca fixo nada así. Seguro que non hai de preocuparse, Mira, lévasme ata o petróleo, a ver se están ali. Sí, claro. Un momentiño.
Antes de empezar, quero que vexade la mini saia que vai ter que poñer petróleo cando rematemos o campeonato. Ti. Toma. Leva a bolsa. Veña. Non me dixeron dejar dos trapos de limpar, así terás máis onde escoller cando perdas e teñas que frejar o chamber, tiña. Erache boa. Erache boa. Veña, o noso. Que humillación. Rebaixar a competición a esta astracanada. Saca dunha vez e cala a boca. Si, veña, saca, papá, dalle. Dalle. E non empecedes o xo, Jorge enviou a Fito ou a Iria, a filla de María. Si, vino seu, ían polo Peirao, caro ao faro. Por que? Teño medo que fagan unha locura. Ei, suspéndese o campeonato ata que aparecen os rapaces. Veña, veña. Manjui, vai ao Porto. Pide con él, por favor. Vindes. Veña, Dani, vai ti tamén. Vou chamar ao cuartel para dar aviso. Que non marche ninguén, Pode que teñamos que facer grupos de busca. O mellor que podes facer é quedar no bar. Se os atopa alguén a chamar aquí para avisar, seguro. Vai mirar ao Monte do Carballo, van moito por ali. E vou a Conserveira, a ver se os viron. Petróleo, déxame unhas moedas para o teléfono, anda. Vou avisar a Policía Municipal. Pero marchou así, sen dicir nada. Manot. Di que marcha. E que non ten pensado volver ata estar feito un home. Creo que lle berrei demasiado. Non, Virtudes, non é culpa súa. E non se preocupe, que non vai pasar nada, xa verá. Sabes se algo? Non, Dixo Mango que os virai un pouco polo Peirao. Se casa ainda seguen ali. sí. Vou mirar, vale? Fai o favor, Andrés. María, estou preocupada. Non te preocupes, muller, xa sabes como son os nosos fillos. Verás como non é nada. Cálmate, anda. Seguro que afogaron. Oye, xa sei de onde sacou o teu fillo tanta imaginación. Veña. Verte, que podemos facer? Estános buscando, María. O único que podemos facer é seguir esperando aquí e axudar todos un pouquiño a que se anime Virtudes, María tamén. Xa verás como se atopan, Insisto, non é. Seguro que intentaron subir a un barco e caeron. Virtudes, intenta calmarte. Van a aparecer enseguida. Non te preocupes. Ti aquí non pintas nada. Non che penso deixar só. Gracias, Melgacho, por deixar subir na túa lancha. Pero os nosos pais non saben que estamos contigo. Melgacho, dille que non faja parvadas. Ti levasme ata un barco que vai para a Coruña, eu subo e cando chegue xa collerei un cargueiro que vai para América. Aquí é onde está a faneca, Ei, que faz? Non vas remar máis, ou? que traballa a marea. Creo que non che fai caso. Pois se non me leva ata o barco, son capaz de ir nadando ata América. Non sexas paspán. Levas dicindo parvadas todo o día. Vou marchar e non penso volver ata dentro de 5 anos polo menos. A Angía marcha e ninguén sabe para onde vai. Despois volve e métese na lama do río. Volver para meterse na lama. Don Florencio di que marchan para desovar no mar dos Argasos. Viu na sel? Creo que non. A Angía marcha e nin ela sabe para onde vai. A Angía non é peixe. Non sabe o que quere. Marcha do mar e vai para o río. Marcha do río e vai para o mar. Non sabe o que quere. E tú tampouco sabe o que quere. Claro que sei o que quero. O salmón só é medio peixe. Do mar ao río, do río ao mar. Ninguén sabe o que lle anda na cabeza. O peixe listo é o que nunca marcha do seu lugar. Cal é o peixe máis listo? O que máis manda, E cal é o que máis manda? o máis listo. Ti tamén das unhas explicacións? Pobre María. Seguro que lle anda na cabeza o desuso. Veña, Berta. Se lle pasase algo a Iria... Non, María ainda está mantendo o tipo, Preocúpame máis Virtudes. Axúdasme a servir os cafés. Veña. O meu fito. Berreille tanto. Total por un exame. Ás veces esquecemos que son nenos e queremos tratar como adultos. Ele é bo, é nobre, pero un pouco fantasioso. E tanto que sí. Aínda que iso nun neno non é un defecto. A culpa é miña. Por favor, Virtudes, non diga iso.
Eu teño moita culpa nisto. Pero é que perdín os nervios. Non esperaba del que copiase no exame. Que non sei eu é por que escapou o Idia tamén. Se cadra para non deixar a Fito só. E se non o volvo a ver? Ai, Virtudes, por favor, non digas esas cousas. Non me perdoaría nunca. O meu neno. Fui mirar no chabolo, pero ali non estaban. Tranquilas, os municipais andan buscando por toda a vila. Gracias. Parecerán xa veredes. No pero non é ninguén. Eu vou subir a casa, se cada están metidos na cama dormindo e non sei que preocupados. Gracias, Dani. Estás ben? Ímonos encontrar pronto, xa verás. Andos buscando toda a vila. Vale? Tens que manter a calma, Tes razón. Vou preparar uns cafés. Non hai novidades. Aquí te están. Gracias, Verga. Estaba pensando eu. Foi falar alguén con Melgacho. Se estiveron no Porto, seguro que el sabe onde foron. Sí, xa pensei, fun ata ali e non hai ninguén. Seguro que sei o que só jamar a pescar. Pois seguro que el o sabe. Ese é o que sabe o que quere. O peixe que anda por aí, que vai e volve, non sabe nada. Pero ese sí. Pero cal? O rei dos peixes. A quen lle o peixe espada, cal? O rei dos peixes é o Conjro. Ese é o que sabe o que ten que facer. O Conjro? O Conjro non sae das súas rochas. Non vai por aí para despois volver. El sempre queda. É certo, é o que lle teño medo todos. Un día estaba eu mirando unha poza e estaba cheo de lorchos, de barbadas e de nécoras. E de repente aparexiu o Conjro e marcharon todos. Cando é pequeno, os outros peixes poden o comer. Pero ele é listo e logo aprende. O Conjro é o rei. Ele aprende de onde é, cando é pequeno. E depois xa sabe o que ten que saber. Sabe onde está a barbada, e o lorcho, e a nécora. Aprendiu-no. Sí? O Conjro ten coraxe, nunca escapa. Por iso é o máis forte. E sabe o que quere? Non como a Angía, que vai e ben e anda escapando sempre. É mellor non escapar. O Conjro non escapa porque non lle ten medo a nada. El gacho, o Iria está dormindo. Será mellor que volvamos para que non acolla frío, non? Hoxe non hai pesca. Será mellor que vai a falar con miña nai, aínda que sea que me vai caer, ou que vai a coller o barco. O Conjro non escapa. Tranquila, muller. Agora xa é de día, vai ser máis fácil atopalos. Eu xa non teño esperanzas, María. Sei que lles pasou algo. Apareceron? Sí? Sí. Que ben, ei, onde están? Estaban aquí ao lado a 200 metros no mar, estaban como el gacho pescando. Todo o mundo preocupado se pescar. É logo, pero veñen agora xa por aquí. Aí están. Que par de mariñeiros. Non sabes que malo pasei. Un día destes, ponche coller polo pescozo. Ao menos dealle tempo para que repita o exame. Podo repetir o exame? Pode, sí. Pero como te volva a cachar copiando, vou ser eu o que te colla polo pescozo. Estamos? Agora en diante non vou volver marchar. Vou facer como o Conjro. Eu non quería escapar, só quería que Fito quedase. Xa imaginei, corazón. Veña, se bico. A nena está moi casa, queredes que vos suba? Sí, Andrés, por favor, gracias. Andrés, que tal está Pepiño? Ben, ben, está moi ben. Pódese dicir que na gloria. Señores. Boriño, Florencio. E ti como levas dúas criaturas a pescar de noite sin decirlle nada aos pais, Melgachiño? Collín 8 fanecas e 2 xouviñas. Que queres que faja? Volvelas ao mar? Eche ben certo. Moitas gracias a todos por o esforzo que fixestes de parte dos pais dos rapaces, pero agora un pouco tarde, así que se facedes un favor, fora do petróleo. Sí, non? Berta, Ah? bueno, a descansar, E non esquezades pola tarde recomenzar, bien todos aquí, recomenzar o campeonato de futbolín, Patrocinado por Industrias Couto. Patrocinado por Couto. E primeiramente ti, pola tarde. Non te me vayas a escaquear agora que hai todo isto que limpar. Ti vai afectando as pernas, compañeiro. Hasta logo. Eu as pernas xa as teño afeitadas como aos ciclistas. Oh, que moderno.
acabemos con esto canto antes. Aí vai. Vela aí vai. Veña. Que trallazo! Fui sorte. Que ven o segundo. Como Ramón Couto perda contra a filla, vai ter que escapar de Portosás, como fixo Fito. Ou que? Pero perde porque Berta non fai nada mal, Mi madriña, Paula, como defende, meu? Ni que fora seu. Xa probache a saia, Carolina?Elo, xa provei. O día que eu perdo contra unha muller, Evaristo, hase de por o mundo do revés. E a todos homens han de poñer saia, non? Caralho, sí. Quen son os agentes? A gente sodes Andrés e máis ti, como non aparece quedades eliminados, meu. Non me fales, non me fales. Se che digo que estiven facendo ata agora, non mo crees. Pero ti onde ten os ollos, Atende a portería, A rapaz. portería estaba ben cuberta, pero non sei por onde entrou, non había burato, papá. Burato que tes ti na cabeza. Esperade que ven o terceiro. Dalle. Petróleo, ponme o de sempre, anda. Vou mirar os ojos das rapazas. A cousa parece que se pon interesante. Sí, vai. Eu quero ver a Ramón como lle meten un golazo. Mira que hai animais que se poden conseguir sen problemas, Mira que os hai. Hai gatos, hai ratos, hai paxaros, ata as anacondas se poden mercar nas tendas de animais, pero os grilos non. Os grilos hai nos que cazar. É lá que anda, buscando un grilo, xuiz. Sí. E se non é moito preguntar, para que o quere? Que é un pouco longo de contar. Digamos que só para que unha nena non leve un disgusto. Se quere, consigo yo un. Pois agradecería cho moito, curras. É como quere? Non sei, negro. Negro pero carniceiro, non? No. Na máquina de matar. Non, carniceiro non. Quero un que cante negro. Un que cante? Lá non quer pas pelexas, ou que? Pelexas? Ajá. Pero existen as pelexas de grilo. Claro. Aquí en Portosá será a afición número 1, antes de que chegara o carallo do futbolín. Retirada, Ladislao. Retirada a tempo. Pois non vai ser fácil, coller un que cante ben. Pero podes intentar, non? Intentar pode, por 1000 pesos pode. 1000 pesos? Ajá. 1000 pesos por un grilo. Bueno, se lle quer dar un disgusto a unha rapasiña, lá vostede. Non sei como fago, pero sempre pico contigo. Canto vas tardar en traer o grilo? 10 minutos. Se queda algo máis. A estas horas non é... Sí. 1000 pesos por 10 minutos de traballo, non? Ajá. Eu que pensaba que o traballo de xuiz estaba ben pagado. Toma. Cada un ten a súa especialidade, xuiz. Non defende el. Conchiño, estás acabado. Calade que aínda non estamos eliminados. Non, pero agora Vela aí vai. sí. Veña, a bola. Así non hai quen sobe. Sinto moito, papá. Ala, o seguinte. Preparados para o peso da lei. Oh, mira o xuiz. Aquí. A partir de aquí rematou o ascenso das señoritas. A partir de agora imos presenciar futbolín de alto nivel.
Veña, que esta decide. Sí, pero non imos caer no bochornoso espectáculo de humillar os rivais. Non, muller, iso non. Moitas gracias. Sí. Como machacamos! Vámonos! Que vergonza. Pero, má, haberá que perder como a señores, non? Pero son o señor que nunca perdincha. Haberá que perder como a señores, acabouse. Veña. Noraboa pola vosa victoria. Demostrastes que sodes as mellores. E desculpas por dubidar da vosa calidade. Sí, eu tamén. Felicidades. Veña. Un xesto moi bonito da tua parte, Petrole. Non é, o xusto. E as pernazas esas que tal? Bertiña. Eu tiña as pernas tortas. Ai, vela aquí un home de palabra. Que? Se non Paula Saia van dicir que non tes palabra, Lati. Ese puño que van dicir. Pero... Supoño que esperas que pida desculpas. Non. Só que me felicites pola miña victoria. Pois claro que te felicito. Pero tamén me quero disculpar polo que dixen antes das mulleres e o futbolín. Acepto as desculpas. Podémolo levar para a casa. Sí, Berta díxeme que se gañábamos, que quedase eu con el. Atención, atención, atención. Imos presenciar un espectáculo nunca visto. Se xa vistes as pernas de Claudia Schiffer, non deixedes de mirar para as canelas peludas de Lady Petróleo. Padre, a vida de todo modo é o que ten. Que ímos facer? Cantar a santiño meu pai cando dicía que xogar con mulleres era unha humillación. Menos mal que Don Florencio che dou outra oportunidade. Sí, pero sigo sin poderme concentrar, así que... Non volvas con estas. Esta vez telo que levar ben preparado, como non aprobes... Pero, Iria... Nin peros nin nada. Ademais, esta vez non podes dicir que Pepiño te distrae. Ainda está na casa de Andrés? Sí, pero decidín que o sol tocando mo devolva. Creo que está mellor libre. Tes razón. Os animais teñen que estar seivos. Porque a natureza é así. Non me peses cos teus contos e estudia. Hola. Hola, Andrés. Hola. Mira quen traio. Pero só para que eu saudedes, Que xa sei que Fito aínda non acabou cos exames. Hola, Pepiño. Telo que soltar canto antes. Está moi desmellorado, Pobriño. Iria, que faz? Bueno, deixar marchar. Non, como que deixalo marchar? Pero se custan 1000 pesos. 1000 pesos? Como vai custar 1000 pesos un grilo? Por 1000 pesos compras un can. Ou un porquiño. Pois a mí díxome Currás que vendera un grilo por 1000 pesos. 1000 pesos un grilo? Sí. Hai que ser paspán para pagar eso. E de onde deixaron escapar ese parvo? Non sei, xa lle preguntaría a Currás, trae. Que é iso? Unha foto do campeonato do futbolín. Mirad. Aí está, seiches moi ben. Sí, e ti tamén. Aquí está. Berta, Paula, mamá, ti, eu, Celia, Fito, Couto, Ladislao,